O Día Mundial contra o Melanoma celebrase cada 23 de maio, co obxectivo de concienciar a poboación sobre a importancia da prevención e detección temperada do melanoma, o tipo máis agresivo de cancro de pel. Bueno, o melanoma é o tumor de piel menos frecuente, pero o máis perigoso. É o que produce máis mortes por cáncer de pel. É o tumor que deriva das células que dan o color da piel, os melanocitos. A ventaxa que ten é que detectado a tempo, pois curanse prácticamente todos, pero temos que detectalo nos primeiros estadios da enfermidade. Hai que estar atentos aos cambios que se producen nos lunares, cor, tamaño ou forma. Sempre falamos da regla ABCD, A de asimetría, B de bordes irregulares, o C o color, que sexan irregulares, D de diámetro, un diámetro maior de 6 milímetros, E de evolución, calquera lesión pigmentada que evolucione de forma rápida, un cambio en o seu aspecto ou ben no seu tamaño. É fundamental evitar a exposición excesiva ao sol e utilizar protectores solares, aínda que tamén hai factores xenéticos.